gústame este comentario moito, porque me gusta moito as preguntas que che fan e dis: "Non sei, como se responde isto?". E onte á noite xusto estaba pensando, algo que penso sempre, pero estaba reflexionando sobre iso, non? Que eu creo que todas as persoas, estamos facendo filosofía todo o tempo. As persoas, facemos teorías no día a día. Ai, o típico: "Ai, mira como está a xente de agora". Ai, pois a min paréceme que é polas redes, a min paréceme que sí, a veces unha teoría moi de titular e despois, pensamos sobre diso, daquela. A filosofía é a actitude, é a actitude de pensar, é a actitude de esforzarte por entender. Eu creo que sí. E creo que todas as se todas as persoas temos a capacidade de pensar, logo todas as persoas somos filósofas. Poderíamos dicir que, a semente está en nós, a semente de ser filósofas, porque nós nacemos con esa capacidade. A filosofía máis como a coñecemos, non? Esa cousa así como, filosofía, verdad? Ten moito que ver con aproveitar o pensamento anterior e xusto recolocalo no contexto actual e analizar as cousas que pasan. E iso é unha actitude tamén. Aí, destes vídeos que eu veño facendo, é onde esta cousa da evasión que existe tanto hoxe, de buscar, ese eu non lle dou voltas, eu simplifico, mm, que parece moi maduro, non? Non, é que co tempo, ti aprendes a pasar de todo. Pero se fósemos máis a ese atoparnos ca conciencia, esa idea de que eu simplifico porque son unha persoa moi madura e a vida aprendeume moito, é o camiño para perder a capacidade de pensar, que eu creo que a xente pérdea. A xente, se ti te metes na cama e non saes, o día que saias, ti non podes andar 3 quilómetros seguidos, non? Se ti simplificas e pasas de todo e non lle das voltas a nada porque eres unha persoa moi madura e enseñouche a vida que é mellor non pensar, ti perdes a capacidade de pensar, pérdela. Eu estou convencida por esa idea de acabas pensando en consignas, en titulares, e reproduces esa cultura do TikTok. Chegas e reproduces. Eu sei porque eu lin, porque eu estudei na universidade e isto é así, pam, pam, pam. E como simplifico e non me complico, pois, vamos, eu iso teño clarísimo. Daquela a filosofía é a actitude, sí, é a actitude. É a actitude é esa inquedanza de querer saber, non? Esta cousa que teño tamén nun vídeo de esa soidade epistémica, ese isolarte para atoparte ca túa conciencia desde a certeza de que ignoras e convencida de que queres saber.